Con motivo do Día Internacional da Educación Ambiental, a directora xeral de Patrimonio Natural visitou a Aula da Natureza de Siradella do Grove. Esta aula é unha das tres coas que conta a comunidade autónoma e as súas instalacións foron visitadas este ano por máis de 6.000 persoas. Son aulas abertas, aulas itinerantes, onde os mozos, neste caso moitos escolares e a poboación en xeral, poden coñecer de primeira man con unhas exposicións permanentes que temos o que é a nosa flora, o que é a nosa fauna, o que son os nosos espacios protegidos de Galicia. O obxectivo destas aulas é achegar a natureza ás persoas e concienciar da importancia de conservación do medio ambiente. Que sexan espacios abertos á natureza, é dicir, que onde podan coñecer a parte teórica, onde podan coñecer que é unha zona de especial conservación, onde podan coñecer os mozos o que é unha cepa, unha zona de especial protección de aves, como é este entorno, que sepan que aves ou que especies de fauna e de flora podemos ter no entorno de Galicia, cales poden ser protegidas ou cales non son, e sobre todo tamén unha cosa moi importante, queremos concienciar dende os máis xoves ata a xente maior da importancia do que é a conservación da natureza. Para conseguir estes obxectivos, cada semana a aula realiza numerosas actividades como visitas guiadas, obradoiros ou charlas. Todas as semanas temos actividades preparadas para todos os públicos, tanto na aula como tamén rutas guiadas. Por exemplo, as que tivemos este mes foron distintos obradoiros, temos esta semana unha charla relacionada precisamente con a reducción de plásticos. As actividades están destinadas a todos os públicos, dende escolares a xubilados. Esta semana a aula organizará o obradoiro Meu Bosque para concienciar dos cuidados do medio ambiente e a charla Desplastifícate, co obxectivo de mostrar como sería un mundo sen contaminación.